O Concello de Boiro segue a avanzar na recuperación dunha das súas xoias patrimoniais. Tras a rehabilitación do edificio principal do Pazo de Goiáns, agora vén de concluir a restauración da capela e o tellado anexo que conecta co Pazo. A actuación supuxo un investimento próximo aos 110.000 euros, dos que a Deputación da Coruña achegou unha subvención de 88.000. Bueno, esta actuación fíxose cunha subvención nominativa da propia Diputación que financiou o 80% e estendeu un valor de 110.000 euros. Para nós é superimportante ir recuperando todo o patrimonio que temos nesta finca, ou empezamos a facer tan pronto entramos no goberno ca renovación do propio Pazo, e agora actuouse tamén sobre esta capela e tamén o acceso, o tellado de acceso que vai entre o Pazo e a propia capela. A intención deste goberno é ir recuperando pouco a pouco todas as edificacións auxiliares que ten esta finca. Tamén estuvemos actuando sobre a propia finca, porque foi unha actuación moi importante, e tamén acabamos de finalizar tamén o ano pasado, a finales do ano pasado, pois o paseo sobre o estuario do río Coroño, que vai desde o centro urbán e ven por dentro da finca hasta este Pazo. Por a miña parte, darlle as gracias ao vicepresidente porque se involucrou de forma personal para que isto fora unha realidade, porque está sensibilizado pois co patrimonio que temos no noso país, e hoxe estamos vendo que unha realidade dunha rehabilitación acorde sin perder a esencia do que foi esta capela do Pazo de Goiáns. O vicepresidente e deputado responsable de Patrimonio, Xosé Regueira, ratificou o compromiso da Administración provincial coa posta en valor deste espazo e agradeceu o esforzo realizado polo Concello de Boiro para recuperalo e poñelo de novo a disposición da veciñanza. Agradezo ao alcalde a oportunidade de coñecer esta restauración, pero eu quero dar os parabéns primeiro ao Concello de Boiro por saber tratar o seu patrimonio, e segundo ao grupo de goberno e á alcaldía por non é fácil ter este espazo patrimonial, pero tamén natural que ten o Concello de Boiro en bo estado, e evidentemente para un concello sempre é gravoso ter un mantemento deste espazo nestas condicións que son auténticamente formidables. Eu creo que teñen un patrimonio que xa non é só o patrimonio do Concello de Boiro, senón que é unha referencia para facer multitude de eventos a nivel comarcal, pero tamén a nivel provincial. De feito, a Deputación da Coruña xa estivo aquí en diferentes ocasións, en breve volveremos a estar aquí, e evidentemente sempre é un gusto ver unha alcaldía e unha corporación preocupada por conservar o patrimonio e sobre todo por poñelo ao servizo da sociedade, non? Estaba comentando antes o alcalde que, este espazo xa é unha referencia para paseos, para todo tipo de actividades por parte da sociedade deste Concello. Para nós, eu creo que é o que unha deputación debe facer, non? Intentar axudar aos concellos a manter o seu patrimonio e a poñelo a servicio da súa sociedade. Por lo tanto, moitos parabéns á corporación por un reto que xa digo que non todos os concellos entenden, que aquí se entendeu perfectamente e que agora mesmo xa se está facendo un servizo de país para toda Galicia e non só únicamente para o concello. Aproveitando a visita do representante provincial, o alcalde de Boiro trasladoulle a necesidade de financiamento para seguir a rehabilitar tanto a finca como as construcións auxiliares. O proxecto máis inmediato consiste na recuperación do lagar de Sidra, a vivenda dos caseiros e as cuadras, situados na entrada da finca, que precisará duns 200.000 euros de investimento. Unha próxima obra que queremos acometer con a axuda da Diputación, por eso estaba falando co vicepresidente, é o lagar que temos aquí pegado, un lagar de Sidra que está pegado a esta capela, tamén unha vivenda e tamén as caballerizas, non? Que sería desde aquí onde estamos a capela xusto hasta a entrada propio do Pazo. Esa é a próxima actuación que queremos facer, porque xa queríamos arreglar todo o que é a entrada hacia o Pazo, deixala toda totalmente rehabilitada. Despois ainda non quedan 3 instancias, nos quedan as cocheras, nos quedan tamén a Casa dos Caseiros e nos queda xa, creo que é unha obra que vai ser importante, que vai ser recuperar o lagar grande que temos, que ten un valor moi grande, que era o lagar do viño, non? A nosa intención é que nesta legislatura podamos xa cerrar o círculo e que todas as estancias desta finca estén todas rematadas para que non teñan unha degradación e podamos ter o risco de perdelas. Si, non, xa temos proxectos redactadas de todas as estancias. Agora o que estamos facendo é traballando buscando a financiación para leválas
obras de forma coordinada e finalizalo, como ben dicía antes, o caso que temos que ir tocando administración a administración, porque, bueno, o Concello pois, temos as nosas limitacións, temos outras inversións que temos que facer, que é prestar tamén servicios de saneamiento, de agua aos veciños, e, bueno, e tendemos que ir poñendo tamén diñeiro, como non podía ser de outra maneira, parte do Concello, pero buscando tamén as axudas de outras administracións. O vicepresidente provincial amosou a súa disposición a seguir a colaborar na recuperación do pazo e da finca, que ademais do seu gran valor patrimonial destaca polo importante uso cultural que están a darlle as administracións co organización de todo tipo de eventos. A Deputación en breve, como xa nos ten avanzado o alcalde, que fai moi ben o seu traballo, polo tanto sempre que vimos aquí inicia conversas para seguir pelexando porque este proxecto avance. Bueno, acabamos de estar nun lagar que está aquí ao lado, que bueno, que será un dos próximos retos que tamén afrontemos como administración local e provincial para seguir, bueno, poñendo graos de area para completar a restauración de todo este espazo magnífico, ¿no?